Estarías... Hola, amigos e amigas do Comer Fanabat. Estou facendo aquí un atraco en directo. Directo porque non avisei ni nada. Estou coa alcaldesa de Mondoñedo. Como estamos? Moi ben, encantado de verte aquí. Estamos aquí un ratiño de charla e a verdade é que deste ratiño dime conta do gran traballo que está facendo neste concello en moitos eidos e moitos feitos, estuven descubrindo as moitas cousas que todavía non coñecía, que xa fun coñecendo estes días grazas a Bruno. A verdade é que tes unha xente en Mondoñedo que quere esta terra. É a clave para poder invertir calquer tendencia negativa, non? Recursos temos, se a xente se implica, Mondoñedo conseguirá ter un posicionamento dentro dos destinos turísticos como se merece. Como recursos lle dan, que efectivamente aportou moito a nosa historia, non só de Galicia, sino de España. Ten uns recursos ben conservados, ten unhas alternativas para todos os gustos, tanto cultura, natureza, gastronomía, e con xente que se implique en axudar, administracións, entidades privadas, pois podemos facer o grande nesos campos. Bueno, eu estou descubrindo moitas cousas que, sinceramente, fai aquí o Concello, volcase o Concello en moitos aspectos de recuperación, de mantenimento, de posta en valor de moitas cousas. Hai varias, vou tratar de ir enumerando as que xa fun descubrindo, non? Pero unha que me parece moi importante é o esforzo que se fixo por recuperar esa rúa dos artesáns cunha aposta, ademais, importante do Concello, non? Sí, fixose un investimento moi importante en adecuación de todos os inmobles, crece. Ten incluso un efecto chamada. Neste momento hai 3 artesáns que nos solicitaron poder asentarse na nosa localidade. A corto plazo teremos un edificio, un inmoble rehabilitado con axudas de outras administracións, de 1.000 euros vamos a invertir aí. Pero o importante é que eles teñan uns horarios compatibles co atractivo turístico, que a xente poida ver como fai o seu oficio. Ese barrio xa de por sí, bueno, por aquel entonces era industrial, hoxe serían actividades artesanais, pero non é nada forzado, unha rehabilitación moi coherente co que foi aquel barrio. Chamoulle moita atención a todo o mundo, hasta o propio Cunqueiro, que a definía como Venecia mindoniense. E certamente a rehabilitación tanto das plazas como dos inmobles por parte da administración pública ten esa alternativa de asentamento que, implicándose os artesanos, ten para nenos, para maiores, é unha actividade que incluso podes facer, aínda que sexa inverno, que todo pode repartir, non cansa, porque son de distintas modalidades. Eu creo que é un valor máis que ten Mondoñedo, a artesanía e o barrio dos Muiños, que xa de por sí, sen artesáns, é un barrio emblemático e digno de ver, para canto máis se somos capaces de darlle vida. Temos a Fernando Canteiro, que estivemos falando con él, que escoitaredes da vindeira semana nunha entrevista, as alfareiras, que decir, aí hai un traballo, hai un artesán do ferro, a xente que se chegue por esta rúa vais a topar moitas sorpresas nese aspecto, non? E vos, ademais, hai unha cousa que me chamou moita atención, que vos preocupades de que se asenten aquí, co tema incluso de vivenda, etc. Quer dizer, hai unha aposta firme porque iso ocorra, non? Sí, eu creo que é unha das principales armas que temos para asentar población. A xente hoxe, por moita colaboración que un lle poida dar, a que máis vai a valorar é que teña a posibilidade de ter unha actividade económica e ter un medio de vida. A artesanía ten moito apoio de outras administracións. Este fin de semana víamos arte plato, que foi na Cidade da Cultura, que tamén foi unhas artesanas de aquí, que foi serigrafía. Todos colaboramos na mesma dirección porque é un valor, pero queremos que seña tamén un atractivo turístico. Pero un momento, Elena, vou me poñer aquí, porque isto do brazo cansa un pouco, entón, e así, imos a poñer a cámara para que podamos seguir falando aquí tranquilamente, así. Está grabando moi cerca. Que va, no, pero o problema é por min, ti non tes problema ningún, pai de caso. Isto, decía, aparte de eso, falamos ademais de lugares emblemáticos. Non imos a obviar a catedral, pero si é certo que ademais a vindeira semana escoitaremos unha charla precisamente con Abelo, que é o lego municipal, que nos falará moito sobre elo, non? Pero hai outras xoias moi interesantes que ademais poden ser no futuro pois unha referencia tamén dende a perspectiva turística, precisamente, pero mira que ven aquí o compañero que nos está poñendo aquí xa un soporte moito máis adecuado que o meu brazo, así estamos, ves? Nos vemos mellor. Dicía, por exemplo, temos un convento, un mosteiro, perdón,
fantástico que está ademais aberto á posibilidade de convertirse nun establecemento precisamente de cara ao turismo moi interesante, non? Ese edificio ten un valor arquitectónico increíble, además é un edificio moi grande, con moitos metros cuadrados. Foron crecendo as alternativas tamén a curto plazo na Rúa Progreso. Vai a rehabilitarse un pequeno hotel con encanto, temos un albergue de primeira categoría, temos casas de turismo rural que con unha atención moi profesionalizada pois fan unha boa acollida aos nosos turistas. Hai a posibilidade de dormir nun seminario co encanto que iso supón, calcular pois a antigüedade desas pedras é un valor engadido que poucas alternativas de aloxamento pode haber en Galicia, non? Son algúns dos exemplos, cando un empeza a enumerar, pois sempre é complicado, que algún se esquecerá, que están dando maior posibilidade de aloxamento e que parece como que a tendencia vai un pouco na mesma dirección. Organizáronse mellor os recursos, demos un paso ca Cova do Rei Cintolo moi importante, porque as visitas triplicáronse en posibilidades de horario, o seguimento, además, faino pois unha asociación que non leva un ánimo de lucro, que é a Federación de Espeleoloxía, ca os profesionais que supón, que ademais de coñecementos, pois teñen ese cariño á propia cova, non? Que son coidadosos e protectores da mesma. Fíxolle un acceso decente, porque aí hai que agradecer a colaboración dos veciños de Argomoso, que dunha maneira moi desinteresada pois deixaron que escursáramos unha pasarela de madeira polo medio das súas fincas, neste mundo pois tan globalizado e materialista, hai que agradecer o desinterese. Que non é nada fácil, lembremos que esa frase mítica en Galicia, non me mova lo marco, é moi identificativa. Os veciños de Argomoso foron moi xerosos. Pero aí fixeches ademais a posibilidade de que sea un acceso precisamente accesible a xente con problemas de mobilidade, non? Sí, porque a cova non tuvo ninguna intervención. Hai uns anos, no ano 2006, había un proxecto moi ambicioso que non puido ser. Realmente agora, cando un entra na cova, é unha visita ao centro da terra. Non hai ninguna intervención humana. A única intervención é a pasarela, que dito seña de paso, a entrada que había antes casi era máis perigosa que entrar na propia cova. Iso era un paso que había que dar de maneira pois urxente, non? E só se podía facer ca colaboración dos veciños, despois incrementar a posibilidade de visitas, colaborar con entidades, aí xa con entidades privadas. A xestión sigue sendo do Concello, simplemente conveniou coa Federación de Espeleoloxía as visitas guiadas, pero a tasa cobra aí o Concello. O que si hai é colaboración con entidades privadas ou empresas na zona que están poñendo en valor. Este ano arrancouse ca ruta do Mariscal, unindo concellos como Foz, Alfoz e Mondoñedo, teatralizando un patrimonio inmaterial que é a historia de Pardo de Cela, que dice a lenda do pasatempo, efectivamente, que remataba na praza da Catedral. O camiño norte, ca declaración de Patrimonio da Humanidade en julio do ano 2015, tamén marcou un antes e un despois por a iniciativa privada. E é moi interesante o tema do camiño, que sepades que aquí en Mondoñedo confluen dous camiños que se unen e se separan tamén aquí en Mondoñedo, non? O pasar, se unen na praza precisamente fronte á catedral, dous camiños, quer decir que a importancia que ten o camiño aquí tamén é importante, é grande. Eu levo aquí 2 días e levo vendo pasar peregrinos todo o rato sin parar. O camiño é un tesouro que no caso de Mondoñedo temos o privilexio de ter 2 entradas e 2 salidas, pero que as 2 se cruzan polo corazón de Mondoñedo, porque pasan para a praza da catedral. E iso, a todos os efectos, é moi positivo, porque o peregrino intentamos que pernocte aquí. Era un obxectivo que nos marcamos desde o principio, porque moitas veces as guías fan unha distribución matemática que non é axeitada. Evidentemente, todos os concellos poñen en valor o mellor de sí, pero xa só en Galicia a única catedral que hai no camiño norte, ademais da de Santiago, que o destino é a nosa. Sería pouco xustificado, independentemente do motivo polo que faigas o camiño, que non poidas coñecer a nosa catedral, por exemplo. E a maiores diso, pois temos o centro de interpretación no camiño, ao lado do albergue, hai un albergue público, o noso casco histórico, que é un ben de interés cultural, pois indudablemente tamén ten a súa historia, e despois poder
visitar a tumba do autor da música do himno galego, por exemplo, o de Álvaro Cunqueiro, que agardamos que no vindeiro ano teña por fin unha casa museo. Cunqueiro, o noso Cunqueiro. Co valor gastronómico que tiña, pero tamén literario, un fabulador que moitos equiparan a García Márquez. Sabes o que máis me gusta de vir a Mondoñedo? Que todavía me sigo atopando co Mago Merlín. Sí, certo. Tamén é un patrimonio de Mondoñedo. É un patrimonio de Mondoñedo, é así. Sí, é certo. Pois está no noso cementerio, que tamén se rehabilitou, que pode ser visitado con un encanto propio de cementerios que poucos poden atopar en Europa, aí xa digo, non? Podríamos estar enumerando recursos, o gastronómico, dende a nosa tarta. Unha alcaldesa que sabe vender ben, pero ben o seu povo, Bueno, eu son mindoniense convencida, entonces xa non é unha tarefa de marketing, non é un pleno convencemento de que temos moitos recursos na nosa cidade e que temos que poñelos en valor e ensinalos, porque normalmente a xente vaise encantada e sempre ten a posibilidade de sorprender. Mondoñedo sempre ten a posibilidade de sorprender. É un sitio onde non pode vir a descansar, onde pode vir a divertirse. Non podemos obviar a nosa Semana Santa, o noso mercado medieval, que agardo que na vindeira semana teñan a declaración de festa de interés turístico galego. O vindeiro luns vai á Comisión de Turismo, pero constame que a tramitación vai na boa dirección. As nosas San Lucas, que aí xa estamos peleando pola nacional. Eso é, quería utilizar xa de peche da nosa entrevista. Antes de nada, quero felicitarvos polo traballo que estades a facer no Concello, felicitarvos porque teñades xente como Bruno aquí en Mondoñedo, que tedes verdadeiros embaixadores do que aquí se está facendo, e o señor Bruno o poño xa entre os primeiros, que o descubrín, e quero que antes de despedir a entrevista invites os nosos ointes porque chegan a San Lucas. Pois si, o 17 ao 22 temos as feiras máis antiguas de Galicia. Eu creo que incluso das máis de Europa, pero as de Galicia están datadas desde 1156, veñense celebrando ininterrumpidamente, pero que tampouco cansan porque foron innovando. De feito, unha das principales innovacións é facer compartida a chegada dos cabalos, non? Antiguamente, ata hai 5 anos, a chegada facíase de madrugada, de noite, para evitar xerar ningún trastorno ao seu paso pola cidade. E agora convertimos nun atractivo turístico. De feito, entran polo lugar máis emblemático, que é a Plaza da Catedral. Non deixa de ser, pois, un gran espectáculo, non? Son cabalos salvaxes que viven todo o ano nos montes en liberdade e que se organizan de maneira disciplinada para entrar polas rúas estreitas de Mondoñedo. Teñen, as San Lucas ten, por suposto, o protagonista, que é o cabalo, e de feito hai moitas actividades de concurso morfolóxico que solamente ten de protagonista o cabalo, pero tamén ten, e aí hai que darlle, por suposto, o agradecemento a toda a Asociación Cultural de San Lucas e a todos os mindonienses que se implican nestas feiras. Ten unha programación cultural, hai un encontro folclórico este ano cos 3 coros centenarios de Galicia, hai concertos, pois este ano con Medina Azahara, que creo que... Medina Azahara. E tamén ten gastronomía, a parte da hostelería local, pois tamén hai os típicos postos na propia feira onde o protagonista é o pulpo, e ten unha actividade cultural, este ano é a segunda edición do Mondoñedo 10, que ven pois tamén a poñer a pegada cultural nunha cidade como a Mondoñedo, que non só ten orquestas, que ademais temos as mellores orquestas tamén. Correcto, espera, Bruno, ven para cá. A Bruno xa estes días o biche xa un montón de veces, pero ten que aparecer porque xa se convertido en embaixador. Bruno, acaba de falar da parte gastronómica da San Lucas. Sí. Que nos haga? Vos ides a facer algo? Non, sí, era unha sorpresa, pero bueno, vamos a hablar en primicia, en primicia. Primicia para comer e falar na rede en directo desde vamos aquí. Vamos a facer o sábado da tarde unha festa con 2 DJs e vamos tamén poñer a nosa parte gastronómica. Intentaremos exaltar o pulpo dentro das nosas posibilidades e dentro das cousas que nos facemos. Exaltar o pulpo que animalo, a que a xente mete na boca. Trataremos de facer un poquinho diferente, non vamos a facer pulpo a feira, pero si faremos algo con pulpo e con música electrónica, que é o que nos gusta un poquinho tamén a nós, e para ambientar un poquinho tamén a ese sábado de tarde. Vos habéis visto a música dos 80 e tampouco estaría mal, non? Por exemplo. Non lle vai caer esta vez. Como che son estos modelos. Faimos falta tamén aquí os teleiros como Bruno, non? Sí, certamente
Por eso digo que por moito que intenten promocionar as administracións públicas, se non hai iniciativa privada que poida despois ofrecerlle aquilo que a administración pública non pode ofrecer, pois comer e dormir, pois ese traballo non seremos capaces de rentabilizar, non? Por eso a implicación de vos profesionales como Bruno pois son clave en que o desenvolvemento turístico dunha cidade chegue a bo porto. Que queredes que vos diga? Tedes que vir a Mondoñedo. Moitas grazas á alcaldesa que me permitiu este atraco aquí. Quedamos para tomar un Nestí e ao final metemos en directo de comer para na rede. Moitísimas grazas de verdade e insisto, noraboa polo traballo, seguide facendo ese traballo que estades a facer en pos de promoción, de facer posible que o turismo sexa o gran protagonista aquí, non? Porque hai moitísimo que ensinar, moitísimo que ver e para eso se precisa xente como a vos, que eso é importante. Así que, E como a ti. Bueno, aquí estamos, a mí mentras me den de comer. Amigos de Comer e Falar na Rede, eso, un placer estar aquí de charleta, seguimos charlando, pero xa fora da antena, Veña, chao.